Teño por aí algún comentario máis sobre o tema lingüístico. Eu sei que é un tema que a todo o mundo lle gusta, porque sí, porque é polémico. Eu non sei como falar disto sen caer nas miñas propias contradicións, pero Frantz Fanon diría que o pobo colonizado ten que nomear a violencia que recibe. E eu aquí quero falar desa violencia que el tamén describe no libro de Máscaras Brancas, non? Ese colonizado que se identifica co colonizador comeza a exercer violencia, a mesma violencia do colonizador sobre o seu pobo. A ver, eu que podería dicir aquí? Eu non son unha activista da lingua e se falo disto non falo na defensa dunha lingua que a min foime dada. Eu tiven que aprender castellano. Eu non son unha vella de 100 anos, pero eu tiven que aprender castellano. Frantz Fanon diría que a lingua que se fala con risco e con custo é a lingua viva. Houbo familias en Galicia, o outro día a miña, que sabían que había un custo en falar gallego, que era que se risen de ti. Miña nai falaba o castellano. Foi á escola ata os 14 anos e falaba moi ben o castellano. E sabía que había un risco, que era que se risen de min. Como se rían dela? Meu pai sabía que había un risco. Meu pai, ademais, era ese neno moi da aldea que foi á escola do Ferrado, que aínda hoxe non sabe falar ben o castellano. Podemos dicir non o sabe falar, chapurreo. E foi traballar á Coruña, tamén se riron del, non? Eu creo que as nosas familias fixeron inconscientemente, porque precisamente non eran activistas de nada, é ontolóxico, e nós somos así e xa está. E fixeron algo con nós que é moi fano, que é mandarnos á escola a correr o risco, como así foi, de que se risen de nós. E iso que se fai aí, sin máis, non? Que é ontolóxico, que eles non din non, imos mandar aí a nena porque estos somos nós, é o máis importante. Non se plantexan isto, mais viven no risco e crían os fillos dispostos a que corran o risco. Hai uns anos había estes movementos galeguistas, criaturas pequenas que lle poñían unha camiseta "Fálame galego". Vale, pois miremos a meus pais e a xente como a meus pais que non lle dixeron a nadie "a miña filla fálalle gallego", porque ela é moi gallega e ti és tonto, porque estás colonizado polo castellano, contra o que vimos aí, "Fálame galego", sabes? A diferencia entre o ontolóxico e o puramente político, pero político dentro da norma. Ese "Fálame galego" pertence a un colonizado que xa funciona, opera dentro das normas do colonizador. No verán, lín un artigo de Nel Vidal, que vos ao mellor non coñecedes porque non é ningún famoso,
Eu sí, porque el foi técnico de normalización en Carballo, ele é profesor. E li un artigo que el escribía no Nós Diario, vou non mencionar, a mí non me gusta o Nós Diario, ni me gusta esta idea do activismo da lingua. Eu aquí son moi fanon e moi gadamer. Todo aquilo que convirtes en obxecto a defender é obxecto. Sí? Logo está morto. Xa está morto. A lingua que vive, a cultura que vive, non a tes que defender. A nosa lingua e a nosa cultura está viva. Por iso digo, estades operando nas partes mortas. Eu que sei. Imaxe visual. Bueno, Nel Vidal escribiu este artigo, a min fíxome pensar, isto foi no Brán, eu pensei, non? Varias veces nisto. No artigo dicía algo así como que todo o importante que pasou, mentras ele era estudante, pasou fora das aulas. E falaba deses sitios onde el falaba castellano, pásase a falar galego, eses lugares que para el eran significativos, non? E que terían que ver con esa transformación en ser galego falante. Nel Vidal, non sei se leu podíalle preguntar, ao mellor voulle escribir e voulle preguntar, non sei se leu a Fanon. O que el describe aí sería algo que Fanon podería describir como cando non é ontolóxico, non che foi dado, ti non és ese neno que, como a min, que naceu aí e non cuestionou isto, si que tivo que pasar por cuestionarse isto. Sería ontoloxizar a lingua. Non é ontolóxico en ti, pero ti podes ontoloxizar. Se hoxe temos unha xeración, que é o que dixo el, vale? O que pasa é que eu agora, el dixo desde a súa vivencia, que é a mellor forma de dicir as cousas. Eu desde a miña, que é a do outro lado, mais apoiándome, porque claro, como eu non son profesora, eu non son filóloga, eu non son historiadora, apoiándome en Fanon, desde o outro lado podo nomealo así, ontoloxizar a lingua. E isto xa non é activismo. Non é activismo. Fanon diría temos que crear novos homes, bueno, nomes, porque escribían así, non? Temos que crear, nós non, hai que liberar. Hai que liberar todo isto para que se creen novas persoas que agora non falan en galego, nin viven, non, esta maneira que vivo eu, que cheguen a vivila desde o desexo, que sexa como así como para min foi irremediable. Eu non tiña opción a falar outra cousa. Ese artigo sí que me fixo en pensar nese liberar. Liberar dunha vez a lingua e a cultura. Que falala se non che foi dado, que o contexto te obrigue, non te obrigue, cree en ti o desexo de falalo, porque é o que hai. E aquí habería que operar pouco, operar moi pouco. Vivimos nunha sociedade moi individualista, aquela. Oxe é moi bonito, eu falo moitas veces, falar desa idea de unha conciencia común e así. Mais, se a sociedade é individualista, a única opción que temos é esta, o contexto é este. O neofalante do meu tempo, a xente que no meu tempo, ora vou falar galego, non o fixo pensando no futuro da lingua. Fixo dunha forma egoísta. Moita xente na adolescencia, que se uns fixéronse punkis e outros neofalantes. E se vos parece mal que o diga, pois a min dame igual, eu vou non dicir.
tiña que ver ca súa identidade. É un acto egoísta que fan que ten que ver ca súa identidade. Hoxe, a xente do meu tempo estálle dicindo a rapaces que lle axuda que se o histórico, que se o futuro, que eles só están pensando noxe. A realidade é que, no contexto de individualismo, a persoa debería de comezar a falar, o que non o fale, non? Debería de comezar a falar desde un individualismo. É desde algo que a xente nova ten, que é a rebeldía, a desobediencia. Por iso, libera o galego para que poidan desobedecer o sistema ao falalo. É isto. Se o miramos simbólicamente, cando unha persoa se di activista da lingua, eu defendo isto non sei que, de cara a persoas como a min, que se ríon de nós por falar gallego. Por túa mestra estaba ali descojonándose porque ti non sabías falar. E chega esta persoa e na defensa da lingua fai o mesmo que fixo aquela profesora, que me acordo dela, que me acordo da bufanda que tiña. Señora que se xubilou naquel ano, imaginadevos vós. Fai o mesmo que facía esta mestra. Ti non sabes, ti non falas ben, ti non sei que. Diz, para que na miña casa decías así? Eu que me deixedes en paz. Porque non, porque non sei que. E tua aboa tampouco falaba ben. E é a mesma operación que facía a mestra do franquismo, que era a miña, non? É a mesma operación. Nin ti, nin a túa familia non valedes. O que vos falades non vale. E aí sí que estamos as persoas que, de alguna maneira, ainda que durante anos non o poidemos nomear, eu nunca entendía que pasa, sí? Que somos un pobo colonizado e eu, non? O ser esa nena colonial tamén é ontolóxico. Iso tamén fai parte da miña identidade. E sigo vivindo nunha terra onde hai xente que agora falan galego, pero que administran a miña fala. E sempre me están dicindo que eu falo mal. Eu vou morrer, eu pensei moitas veces así, vou morrer como esa nena colonizada que seus pais, dunha forma inconsciente, botaron ao mundo a sufrir ese risco, a falar cun custo social, e vou morrer pagando sempre ese custo. E ainda que a veces falo mal e digo castelanismos, a miña lingua está viva. A miña lingua está viva porque aínda hoxe me violentan por como falo. E dame igual se a miña mestra, Lola, a franquista, que Franco, que se é a profesora que hai hoxe, sí? Que me di que está mal. Todo na miña identidade de persoa colonizada está mal. E sigo sendo esa persoa que está colonizada. E nomealo sí que é un xesto fanoniano, non? De dicir, a min violentanme. A min violentanme na miña terra. Cando alguén se di activista da lingua se ergue e colócase nunha tarima, que diría Vicente Risco aí, non? Na escola, eu isto tamén o viví no instituto, para dicirme que é así. Esa persoa tamén me violenta. Por iso eu non
e pasei por este proceso, non? Esa activista da lingua, eu non son activista da lingua. Eu son unha persoa colonizada. Son a falante colonial que aprendeu, porque tivo que aprender ese outro idioma, e a veces falo mal, pero falo unha lingua viva, que me foi dada. A min, ese artigo de Nel Vidal doume para pensar moito, e creo que todas as persoas debemos de pensar niso. Sobre todo, as persoas que nos sentimos violentadas, para liberarnos desa violencia simbólica que sentimos sempre, non? Pero tamén aquelas persoas que se colocan no outro lado, creo que teñen que facer un exercicio moi grande de reflexión sobre a súa posición fronte á cultura, fronte á lingua, e non dentro dela. Eu hei de, non sei, teño aí Los condenados de la tierra. Bueno, podo reler partes, podemos falar disto, que paga a pena falar. Eu houve un tempo que fixen un programa en Twitch, que era o Patiño en Twitch, onde se falaba de lingua. Aínda non hai moito, lin unha publicación nas redes que aludía a ese programa e aludíame a min, e había violencia simbólica tamén aí. É unha das cousas que eu fixen con moito cariño, porque eu si creo que debemos falar disto, e ás veces creo que o fixen no lugar equivocado, porque o fixen de par de toda esta xente, do youtubeiras, que se din activistas da lingua. Pero eu non son como a vós. Eu estou colonizada por vós. Cando colledes todo o que a min me foi dado, e o facedes packs a defender, estades usando o que para min é ontolóxico como obxecto. Eu perdónovos, pero eu non son como a vós. Eu son outra cousa. Nin mellor, nin peor. Estou noutro lugar. E cando facedes iso, non me recoñecedes como suxeito. Eu teño unha maneira de vivir. E vós decides que defendedes iso sen mirar para min. Iso é o individuo, eu, colonizado. Podemos falar disto. Se queredes deixar comentarios, deixadeos. E se vos ofende o que digo, pensade.